de medo, de crispación, de... ¿Qué é o franquismo? ¿Qué era? Hombre, o franquismo era, ante todo, unha dictadura. Eso é, digamos, a cuestión principal que debemos ter clara, ¿no? Nunha época en que estaba de moda ser fascista, por lo menos, nunha parte da sociedade, en toda Europa, estaba o Partido Nazi en Alemania, o Partido Fascista en Italia, e en España, un pouco, un grupo de xente foi nese camiño. Por lo tanto, o que era o franquismo era, tiña dúas dimensións. Unha, no sentido fascista, a falange española e de las FONS, ¿no? E por outro lado, un componente característico español, que é o nacionalismo católico conservador, ultraconservador, diría eu, que ao principio estaba representado polos carlistas, e logo anos 60, polo Opus Dei, ¿no? Claro, aí había familias, había corrientes, había liortas entre eles, pero Franco era un dictador hacia fora e era tamén hacia dentro do seu movimento político, se chamou ao principio o movimento, ¿no? Pois, entón, nese sentido, impoñía orden. A nós nos interesou moito seguir as diferentes corrientes do franquismo, porque co paso dos anos daí surdiu un movimento, unha corriente aperturista que xogou un papel moi importante na transición, ¿no? Como interlocutor do antifranquismo. Dúas preguntas tontas. Unha, Franco realmente tiña unha ideoloxía detrás? Porque lembro unha frase dele, agora como yo non se meta en política, que non sei moi ben a que se refería, era simplemente unha demostración de poder de certos sectores que custame definir. Quero dicir, o nazismo entendo o que é. O fascismo italiano, de certa maneira tamén. O franquismo é como un monstruo, sí, pero non sei exactamente que personalidade tiña ese monstruo. Non, a parte da represión, ou era unha colección simplemente de familias que buscaban o poder, de familias políticas que buscaban o poder, había algo máis, había un sustrato de alguma maneira. Home, eu creo que Franco e os militares que deron o golpe do 36 eran, ante todo, militares católicos, apostólicos e romanos, é dicir, que reaccionaban a todo o que significou a República, ¿no? É dicir, e foi, digamos, o último que deu o paso, pero outros o deron antes, e foi o paso definitivo o que deu Franco. Por lo tanto, que era Franco? Pois un militar e un católico ultra conservador e autoritario pola parte, digamos, de militar, que se dedica logo a gobernar un país, e logo tamén pola parte de esa ideoloxía que, inda que non fora a súa inicialmente, él, digamos, que fagocita, ¿no? Que a falange e os diferentes grupos fascistas que se unificaron, e non lle quedou máis remedio, ainda que hubo disidencia na propia falange, de aceptar, digamos, o protagonismo de Franco, ¿no? Entón Franco acabou sendo, digamos, o líder, digamos, desde o momento que gana a Guerra Civil, obviamente, un líder opresivo, pero un líder inevitable de toda esa dereita nos seus diferentes componentes. Aí entra CEDA, entra hasta Falange, diríamos que todo o que podemos considerar hoxe centro-dereita, unidos polo seu antirrepublicanismo. Que tampouco era monárquico, ainda que grupos monárquicos en xeneral apoiaron a Franco, ¿no? Quero dicir, Franco era franquista, é o único que se me ocurre como reflexo ideolóxico real de
como pouso ideológico. O nacional catolicismo é unha etapa, pero non sei hasta que punto era nacional católico o país España en 1972, 73, o sea, contame, non? É que o franquismo tivo diversas etapas. Vale, sí, pero hasta o último día estivo matando xente. Non, así é. Foi unha dictadura ata o final, por eso cando me facía esa pregunta, eu dicía, ante todo, o franquismo é unha dictadura. Ahora, eso sí, é unha dictadura española, que se sentía cómoda coa súa irmandad, cos fascistas italianos, cos fascistas alemanes, pero sempre, incluso nese caso, buscando ese carácter español, reaccionario, que bebe, pois bueno, do século XIX, dos sectores máis conservadores da tradición política española, ¿no? Pero ainda así, consiguen, curioso, para un neno que debeu ver no Porto de Ferrol como chegábamos derrotados de Cuba, digamos que abre España, entre comillas, aos americanos, que elles concede, ademais, bases en territorio español con soberanía americana, o sea, algo que nunca entendí, porque era contradictorio coa propia lógica dun réxime que debía ser contrario a todo eso. Bueno, os militares da súa xeración, incluso os que ao final aceptaron o seu liderazgo, decían que era moi astuto, ¿no? E ir cos Estados Unidos tiña que estar moi agradecido, porque no ano 45 caen o réxime nazi, cae o réxime de Mussolini, e cando todos esperábamos que detrás caíra o réxime franquista, pois se iniciou a Guerra Fría, e entón Estados Unidos deu o paso no ano 53 de poñer bases americanas e de apoiar ao réxime de Franco. E os restantes gobernos europeos occidentais seguiron esa decisión. Entón hai unha responsabilidade histórica aí tremenda, e eles, por parte dos aliados occidentais, e el naturalmente se beneficiou con astucia deso e permitiu sobrevivir a Alemania e a nazi e a Italia fascista, que lle axudara a gañar a Guerra Civil. Eso demostra unha astucia grande e, en definitiva, o que vimos dicindo, que era un nacionalista español, ou se diríamos un ultranacionalista español, que soupo adaptarse ao seu tempo. Cando se iniciou a Guerra Fría, o líder mundial, digamos, do mundo occidental era Estados Unidos, e se adaptou aos Estados Unidos, tamén unha responsabilidade tan grande que ten Estados Unidos na supervivencia do franquismo nun tempo en que España, perdón, Europa se democratiza, menos naturalmente Francia, perdón, menos España, Portugal e Grecia, que tuvieron que esperar aos anos 70. Vostedes estudou nos anos 60, máis ou menos. Como era estudar na universidade naqueles anos? Bueno, eu fixera peritos en Vigo, e logo fora a Madrid a facer enxeñería superior, ¿no? Entón, é aí en Madrid onde entra en contacto co PC? Exacto. Daquela universidade era moi elitista, ¿no? Había en toda España 150.000 estudiantes, a maior parte en Madrid e en Barcelona. O se hai 10 meses máis, 1,5 millón, por lo menos, de estudiantes universitarios, e a composición social dos estudiantes universitarios pues era clase media alta, porque si eu era un dos poucos fillos de obreiros, ¿no? E era moi estudioso, rematara con 18 anos a carreira de peritos, era o primeiro da miña promoción entre os peritos da rama da electricidade. Me costou un pouco, pero veía que os fillos, diríamos, dos burgueses iban ás asambleas e manifestacións, ao final eu tamén me apuntei, ¿no? Que me parecía que era un deber moral participar, ¿no?
porque de alguna manera é un privilegio estar en Madrid. Estou falando do ano 67, do ano 68, e ali entrei na Revolución Universitaria do Partido Comunista de España, e no ano 68 creamos o Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Madrid. A universidade naquela época era como unha punta de lanza do movimento democrático en España, era como unha illa de democracia, pero claro, todo eso tiña un precio. Logo, cando eu volví a Galicia no verán de 1968, me dixeron os compañeiros que a policía prendeu a todos a hacer unha que eu creara na Escola de Ingenieros Industriales ali na Castellana de Madrid. Bueno, tamén me tocou a mí que me prenderon máis dunha vez e me dixeron máis cousas que prenderme, ¿no? Esos tempos eran moi duros, pero creo que aí da universidade, a universidade antifranquista, pois salimos moitos que digamos que ao final nos transformamos cuadros non só do Partido Comunista de España, sino tamén de outros partidos, todo o que se chama a xeración do 68, non? Moitos deles, moitos dos compañeiros eran xente burguesa, como dios, o sea, eran fillos do réxime, quero decir, eran así fillos do réxime que estaban empezando a buscar outra cousa, como era? Home, eu creo que hai un cambio xeneracional aí, e a xente máis nova na universidade, independentemente da nosa orixe social, pois queríamos democracia, non só democracia, sino democracia e socialismo, non? É dicir, o PC éramos os máis moderados, porque unha parte de esos fillos da burguesía pois eran maoístas e trotskistas. Entre estos esos grupos de ultraesquerda sumaban tanto como a nós ou máis. É dicir, que a min me valeu nese sentido pois un pouco ascendencia pola parte paterna do Partido Comunista, meu avó durante a Segunda República, etc. ¿No? E, polo tanto, tiña máis sentidinho que eso. ¿No? Por eso me afiliei ao Partido Comunista a través dun movimento social, porque realmente o que estábamos en un movimento estudiantil. No verán de 68 volvín a Galicia. O PC, dixéramos anos antes, de abandonar a loita armada. Foi algo normal, non sei se... O sea, quero dicir, era normal, non levaba a ningún lado xa a loita armada. Así é, mira, eu creo que a resistencia en Francia e en Italia, sobre todo, pero en general en toda Europa, xogou un papel moi importante na derrota da Alemania nazi e da Italia fascista. Entón, aquí en España, o que pasou é que fracasado o Hitler e Mussolini, se activou a guerrilla, ¿no? Sempre hubo, porque había escapados do exterminio que pretendeu o franquismo entre da xente de esquerda, pois moitos en Galicia e en outras zonas escaparon ao monte, pero non estaban organizados. E despois do 45, pois o que fixo o partido foi organizar esa xente, viu xente de Francia, sobre todo, que estuvera ali na resistencia, e organizou unha guerrilla moi forte. Pero eso foi no ano 45, aí foi cando meu pai, que era un traballador de Barrera, entrou en contacto co partido. O sea, hubo unha gran esperanza que unha vez que derrotada a Alemania nazi e a Italia fascista, de que España pois de chegar a hora de volver a un réxime democrático, pois, a un réxime republicano, pero moi rapidamente quedou claro de que os aliados occidentais, o comentamos antes, pois iban a apoiar a Franco. O sea, entramos moi rápido na Guerra Fría, e onde o enemigo principal era a Unión Soviética, o comunismo, e etcétera,
e o partido a finais do ano 1948 organizou a retirada dos guerrilleiros en dirección hacia Francia. E iso salvou moitas vidas. Foi unha decisión moi afortunada e difícil. Un grupo dese guerrillero entrou polo Val de Arán, nos Pirineos, e tocou a Carrillo como membro da dirección do PC en Francia, e ir ali a convencelos de que tiñan que retirarse, porque xa, claro, estaban vindo unidades militares franquistas para exterminalos ali en Arán. E entón foi moi difícil, pero foi unha decisión política moi oportuna, porque salvou moitas vidas, moitos morreron de vellos, ¿no? Despois, e algún finta, hasta aí pouco vivía. ¿No? En esa política... Facemos cambio de tarxetas? Sí. Mira, tens que levantarte e pechar a porta, porque vai a sonar outra vez o reloxo, sabes? Que vai a interrumpir. Aí, si pechas, xa... Perfecto. Voy a cortar, John Carlos, o editas tú. Critico ahora en este tiempo de corte. Creo. Bueno, corta, sí. Casi me acuerdo yo de que...